Fixen un vídeo sobre a necrofilia en Eric Fromm, pero non me gustou. Mas acordoume que en Momo descríbese simbólicamente a necrofilia, esa sociedade necrofílica que adora o morto, e que está relacionada cunha mente capitalista. E di: los hombres grises se aprovisionan en esos almacenes. Les arrancan los pétalos a las flores de horas, los dejan secar hasta que se vuelven grises y duros, y con ellos se lían sus pequeños cigarros. Pero hasta ese momento siempre resta un ápice de vida en los pétalos. Y el tiempo vivo es indigerible para los hombres grises. Por eso se encienden los cigarros y los fuman, porque hasta ese momento en el que se queman, el tiempo no está muerto del todo. Y en ese tiempo muerto de los humanos es con lo que alimentan su existencia. Necrofilia. Unha sociedade que adora o morto. Momo é unha maravilla porque recolle, eu lino entre el miedo a la libertad, entre reler El miedo a la libertad, El arte de amar e todo isto, lín a Momo. E recolle todas esas mesmas ideas. Eu levo xa unhas semanas dándolle voltas a Kant, que me parece un autor moi difícil. Mais que entendelo ou non entendelo, porque eu entendino, conseguir baixar iso a unha linguaxe simple que nos sirve para o que el mismo diría, para que o coñecemento se convirta en experiencia vital, logo. Kant escribiu: el primero y más importante asunto de la filosofía es, pues, limpiar esta dialéctica de una vez por todas de influencias perniciosas, haciendo cesar la fuente de los errores. Baixalo, eu vou dicir como eu entendín e como a min me sirve, que ao mellor non é de todo correcto. A razón pura, e xa que estou feminista, vou usar todo este fenómeno que pasa, por exemplo, no patriarcado. A razón pura podería colocarnos entre o sexo é un tema biolóxico e determina o destino das mulleres e todo máis. E isto é correcto, é razón pura. E podemos dicir: o xénero é unha construción social que determina a vida das mulleres e os roles e os estereotipos e todo máis. E isto tamén é certo. Entre unha cousa e a outra, quedaría un vacío que corresponde a algo metafísico. Eses vacíos que quedan entre razoamentos que sexan razón pura, isto todo estou non dicindo eu, son os que moitas veces ocupou, por exemplo, unha religión. A relación das persoas co inexplicable, co invisible, coa casualidade, co fenómeno, que non ten unha causa e que non se pode explicar coa razón pura, é algo que moitas veces veu unha religión, un dogma solucionar. Dogma, religión ou unha ideoloxía política tamén pode chegar e ocupar ese espazo. E aquí, todo según eu, está moito dos discursos que acaban polarizándose desde dúas
vamoslle chamar argumentos, que responden á razón pura. Limpar a dialéctica, que diría Kant, el dixo, non? A razón, a filosofía, non? O motivo da filosofía, o que a filosofía debe facer. Momo é moi kantiana, teño unhas notas. Cando Momo decide salvar aos seus amigos, fai algo que describe Kant que é a boa vontade, o deber. A vontade pura sería realizar algo por puro respecto ao deber. E ese deber tería que ver coa moral. A moral que nace da propia razón do individuo, que non ten que ver nin coas consecuencias, nin ca busca da felicidade. Ten que ver con que isto é o correcto. Por exemplo, algo que a min non me beneficia, pero é o correcto, é o xusto, é o fago. Momo exemplifica moi ben isto. Ela non sabe o que lle vai pasar, ela arríscase. Non sabe se isto vai sair ben, pero faino, porque é o correcto. E ademais faino non na busca da felicidade, senón que o fai con medo. Ese momento, cando ela comeza, vira as costas, anda de costas, tamén ese parágrafo tamén ten todo ese simbolismo de camiñar cara a algo sen garantías, mesmo sen saber cara a onde, mais desde a vontade pura, desde a boa vontade, facendo o que hai que facer. En Momo, ademais, é moi evidente que hai xa non unha crítica, unha explicación do capitalismo e de como se nos deshumaniza. Como confisca, expropia o noso tempo pro gran poder. Ese vacío que queda, que pode coller calquer dogma, cando as nosas mentes se volven capitalistas, en Momo tamén o podemos ver, non? Esta xente agora vaille mellor, sí, non teñen vida, porque todo o tempo lle están confiscando, sí, a súa vida, porque o tempo é vida. Nese proceso de autoescravizarnos, o dogma desa razón pura case que o aplicamos nós. De algún xeito, a nosa propia humanidade, que necesita encher ese vacío. Eric Fromm tamén falou de como o home, a persoa, o ser humano, precisa da religión. E Kant daba a solución para non precisala. É metafísica encher eses vacíos. O dogma é o de contar, sumar. Momo, os homes de gris. Acumular. Ese é a religión. Ese é o novo dogma. Acumula títulos, acumula ascensos, compra, consume. E os autocoidados tamén se suman. Todo se acumula. O patriarcado, que falaba eu hai pouco nos vídeos, colecciona as mulleres, fai next e colecciona outra. E que é case rituística, que corresponde a unha mente que na busca da santidade, que lle chamaría Kant, na busca desa perfección humana, que diría Spinoza, búscao a través do que o sistema ofrece.
a acumulación. Consumir, desgastar, desbotar. É como moito reactivar. É aí que buscamos, poñéndonos ao servizo do sistema, nós. Byung-Chul Han fala de como poder, a palabra dicir eu podo, é moito máis potente que dicir eu debo. Porque a idea de poder tamén podes conseguilo, se queres podes, querer é poder, sí, é case unha vara de aguillón, sí, coa que te aguilloas ti para seguir, na que transformamos en dogma, en rituística mesmo. Nas redes é moi fácil ver a rituística da religión, o skincare de 7 produtos, o método Curly, rizos naturais, non sei que, botalle 10 cousas, que dixo, tan naturais non serán, se lle botaches 10 cousas. O unboxing, a rituística do consumo. E isto trasládase tamén aos vínculos. A cousificación que facemos de nós mesmas, colocarnos nun mercado, que nos elixan, que nos dean like, que todo isto é o vínculo como a unha transacción con manual de instruccións. Si fai isto, ti fai isto, se tal, non respondas ata que pasen 3 horas, faino todo mecánico, todo ten un manual de instruccións, e o vínculo mesmo como unha transacción onde a persoa, Kant, pode aquí, non é un fin en si mesma, senón un medio, e que ten que ver, por exemplo, isto tamén o describe Fromm, co estatus de ter parella, coas portas que esa parella concreta me abre a min. É dicir, a persoa é un medio para eu pertencer aquí ou aló, o estatus, a propia socialización que se volve bastante endogámica, transacción. A persoa como un medio, como un obxecto de consumo. Que pasa, e cando ves todo isto, cultura dos afectos e tal, pasa por non sentir. E aquí, Momo, o mestre Ora, tamén llo explica, que isto é unha enfermidade. Eu creo que isto que xa o lín en máis ocasións, pero creo que é un texto que paga a pena ler, reler e ter sempre presente. Al principio, uno non nota gran cosa. Un día uno ya no tiene ganas de hacer nada, no le interesa nada, se aburre. Pero esa desgana no desaparece, sino que se queda y va aumentando poco a poco. Va empeorando de día en día, de semana en semana. Uno se siente cada vez más malhumorado, con un vacío más grande en su interior, cada vez más insatisfecho consigo mismo y con el mundo. Después, ese sentimiento va cediendo. Y uno ya no siente nada en absoluto. Todo es indiferente y gris. El mundo te resulta extraño y no te importa ya nada. Ya no se siente ni ira ni entusiasmo. Uno ya no puede alegrarse por nada ni entristecerse por nada. Se olvida de reír y de llorar. En ese momento, uno siente frío en su interior y ya no puede amar a nadie ni a nada. Cuando se llega a este punto, la enfermedad ya es incurable. Ya no hay retorno. Uno va vagando de un lado a otro con gesto vacío y gris y se vuelve exactamente igual que los hombres grises. Sí, en ese momento te conviertes en uno de ellos. Unha sociedade que nos anima a non sentir,
tamén nos resta o que Kant diría utilizar o coñecemento para a experiencia. Cando tes todo ese coñecemento, non o encarnas, non o levas á experiencia, e aí nace o cinismo ilustrado. Saber todo é que non che faga proveito, que non o uses humanamente para avanzar como ser humano, e non para avanzar como o mandado social dixo que debes avanzar, que basicamente é producindo para o sistema e consumindo para o sistema.